As indicacións de carácter aparecen nas partituras en cursiva moitas veces, e hai unhas famosas de Eric Satie, do que escoitaremos hoxe unha peza, un Anosien, un compositor francés, que ten indicacións de carácter máis extrañas. Por exemplo, normalmente, ás veces as indicacións de carácter son, tranquilo, ou apresurado, ou con orgullo, ou con forza. Pero Eric Satie dicía cousas como: aconséllese atentamente, abra a cabeza, como a un rei señor con dor de moas. Non sei se é posible tocar algo como a un rei señor con dor de moas. Con convicción e unha tristeza rigurosa. Calla ata o debilitamento. Corra cun profundo esquezo do presente, cunha sana superioridade, estea como encendido, chore como a un salgueiro. Estas son algunhas das indicacións de carácter de Eric Satie. Son tamén algunhas das diferentes personalidades, características e máscaras que escoitaremos agora pola mañá nas voces dos nosos poetas e poetisas, como dicídes vos? O de poetisas vai vos? Non é? Todos poetas. Non falamos diso no Obradoiro. É curioso, claro, poetisa, tamén teníamos que dicir astronautisa e atletisa, non? Atleta, atletisa. Astronauta, astronautisa, poeta, poetisa. Bueno, creo que poeta vale para os dous, pero tamén é certo que hai moitas poetas que reivindicaron ser poetisas, porque é unha palabra que estivo moi pexorativamente marcada. Non entraremos nese mundo por o momento, pero sí que para comezar, todo o Obradoiro estivo marcado, ou quixen que estivese marcado, e a verdade, o nivel dos asistentes e a súa implicación fixo que fose moi fácil, coa idea de que algo fose cantable ou que tivese un pequeno aspecto musical, non? De aí que se titule así e que navegase por esa cantabilidade. Por qué? Pois porque este ano as letras galegas por primeira vez se dedicaron e homenaxearon a unha tradición musical, a unha tradición colectiva, non a un autor ou autora como xenio solitario, senón as cantareiras, as pandeireteiras, a tradición oral, a esa música que se transmitiu de pandeiro en pandeiro, de toque en toque, non sei tocar, pero a idea do canto tradicional e colectivo que se muta e se transforma de voz en voz, de ano en ano, de xeración en xeración. E iso a mí me parece que foi enormemente importante, porque acaba coa idea de que só os autores e autoras son os que merecen. Creo que arroxa ou lanza, mellor dito, ceiba unha luz sobre moitas voces descoñecidas. E a mí iso me interesa, as voces descoñecidas. O ano pasado, as letras galegas estiveron dedicadas a Luisa Villalta. Luisa Villalta era música, era violinista. Hai un tema que aparece nunha obra de teatro que se titula O Paseo das Esfinxes e que está composto con letra de Luisa Villalta e música de Paulino Pereiro, arranxada por Roberto Ain. Imos explicar un fragmentiño diso para ver como encaixaríamos ou como encaixaron Luisa e Paulino Pereiro esa letra cunha música de vagas resonancias medievais francesas.
Isto foi un exemplo de como unha música, unha letra de grito que non foi pensada para ser cantada, se musicou. E algo así foi o que fixeron as 7 persoas, hai unha que hoxe non pode estar con nós, pero está nos nosos pensamentos. Luisa non pode oír hoxe, Luisa López Míguez, pero foron o que fixeron estas 7, 8 persoas que estiveron vindo ao Obradoiro durante estas semanas. Tratar de integrar, de alguna maneira, o seu escrito, o seu carácter, o seu trazo, en algo melodizable, por así dicir. Así que como un cacho de ervas de San Xoán, xa que estamos na época, estamos no solsticio, San Xoán é na semana que ven, mesturaránse estas 7 ervas, 6 ervas, 7 contando con Isabel Gómez Alonso, ese cento, erva luisa, fiuncho, malva, xesta, estalote, hai variantes, non? Erva de San Xoán ou ibérico, para que esta música, esta poesía nos envolva, nos renoven tamén e nos acompañen. Así que deixémonos levar, hoxe pola luz do solsticio, pola protección das ervas e tamén polo misterio das estrelas, dos 7 estrelos, que tamén son 7, non as pléiades ou carro, segundo as tradicións. E que cada nota e cada silencio sexan tamén unha celebración do que somos e do que compartimos. Así que benvidas e benvidos ao recital Carácter e Canto. Imos comezar con Luciana. Luciana Rodríguez. Dixenlles a todos que me mandasen unha pequena semblanza de si mesmos, se querían. Y Luciana díxome así: la curiosidad corre por sus venas, la sensibilidad llena su pecho, la libertad remarca sus decisiones. Es un signo de aire, una brisa que no se puede atrapar. Le interesan las artes, la psicología y los cuentos. Aún no tiene claro si se está haciendo las preguntas correctas o si las respuestas simplemente no le convencen lo suficiente. Tiene unas cuantas obsesiones que en sus escritos intenta soltar. Así que comenzamos con Luciana Rodríguez y Mi familia. Hola a todos. Bueno, yo os voy a hablar de mi familia y dice así. Bueno, gracias a todos por estar. Me pongo un poco nerviosa. Hoy os voy a hablar de mi obra, esta que es broma y es drama. Mi canto sin ir por las ramas, el poema de ser yo y ser otra. Porque conmigo conviven unos cuantos personajes que me habitan, que me agitan, que me llevan de viaje. La dramaturgia me urgía para comprender que las cosas no siempre permanecen, que cambian, se mueven, desaparecen. Os presento a la intensa, que en sus primeros planos me lleva a lo inmenso. Aquí las inseguridades, plof, huyan. A esta inquietante princesa la calla la dama pereza, aquella que el llanto ignora, usando mucho la cabeza. La que se sentía vacía, solo llena de monstruos en la noche.
susurrándole que no podía, susurrándole que no valía. De vez en mes, vuelta a empezar. La romántica, ¡zas!, toma el control. Tanto dolor en el fondo, vestido con velo de amor. No os puedo no nombrar la que en lo distinto se hace notar. La niña que de tan incomprendida acabó por verse perdida. La miedosa protagonista, a quien la indecisión llevó a sentirse como turista en medio del pelotón. La de aquí y la de allá, la del puente que se separa, la que busca y no encuentra, para que su vida enraizara. Esta soy yo, la que busca sentirse, y esta es mi familia, que con alegría persiste. Pero como todos sabemos, hay rarezas que se enquistan. Solo unos pocos consiguen vivir bien siendo artista. Difícil olvidar la libertad que nos da ser capaz de liderar a toda esta ciudad. Muchas gracias y gracias Isabel por acompañarme. Muchas gracias, Luciana Brava. Esa múltiple personalidade, non? Esas multitudes, como Walt Whitman, que dicía que estaba eu son multitude, non? Pois Luciana tamén nos amosou como se pode ser multitude e saber leválo musicalmente, grácilmente e dramatúrxicamente. Os seguintes dos asistentes, José Luis de Cilla Pascual, que nos lerá 3 textos. Xa estivo comigo no outro Obradoiro e de feito saiu un texto que me trae todo, se me trouxe esa revista, non? No que saiu publicado, Serendipia. El é de Zamora, pero xa leva aquí moitos anos vivindo, ten unha filla galega, como di, entón creo que xa máis galego non se pode ser, pero sempre mantén esa esencia castelá, non? Que creo que tamén ten que ver algo co que escolleu para hoxe, porque el quixo traballar desde o principio no Obradoiro, que é unha persoa que escribe moito, non? Tes varios relatos gañadores publicados, sobre todo conto corto, pero tamén agora con poesía. Estivo traballando en temas que fosen sobre intimidade, pero tamén quixo coller un tema épico, non? Desde o principio dicía que lle gustaba moito o romancero, o romance, e entón escolleu un tema épico galego, que ademais non ten moita poesía feita, é o tema da revolta dos irmandiños. Entón, imos escoitar eses 2 primeiros textos de carácter máis íntimo, máis introspectivo, e un outro que é máis épico, que nos sitúa nun momento
antes da primeira das revoltas, non? Unha das primeiras revoltas dos hermanillos eses halcones contra gorriones, ou gorriones, neste caso, contra halcones. Bueno, ti non lo contas mellor, José Luis. Así que, unha vez máis con Isabel, acompáñanos José Luis Vecido Pascual. Buenos días, gracias por venir. A estancia ocupada. Siempre nos amó la ternura, hija de nuestras caricias, de esa sonrisa compañera que vuela a tus delicias. Tanto che te canto dure as estrelas do firmamento, o futuro será pura magia, sendo fillos da naturaleza. Non importa canto tempo dure os amores sinceros, o tempo será serenoso, sendo fillos da natureza. No hacía falta un antifaz, ni gozábamos mercando, sí jugando con tu mirada, con tu luna de contrabando. Que importa canto tempo dure as historias do mundo, o futuro será máxico cos fillos da natureza. No importa canto tempo dure os amores sinceros, o tempo será serenoso cos fillos da natureza. Palpábamos nuestras manos, marchábamos beso a beso, hilos de intensa candela nos sellaban con un verso. Despertar. En mi soñar soñé lo que cualquiera sueña, ser lavanda, la de intenso aroma, ser capa que cálida abriga, fuente que siempre sacia, llama que lúcida brilla, de gran orquesta ser directora. Mas aquella noche la luz de las velas se esfumó. Escuché el cantar del Milano, contemplé cumbres de color, aspiré fecunda lluvia y sentí el calor, mano amiga, del placer, beso apasionado. En mi despertar viví lo que nadie vive.
lana, y el hoy malgastábase en lágrimas negras. En el castillo altivo, finas telas y tapices encorsetan al vulgo. Por la tierra de Betanzos, sobre el lar de los Andrade, peñascos se avecinan, siempre amenazantes. Un remanso del río enmudece a unos caballeros. Son los primeros, avanzan serenos, sigilosos. La última esperanza de vivir se esfumó sin dejar rastro. En sus rostros fruncidos brotan manantiales de extrañas emociones, portan dagas y puñales, hechos a sangre y fuego. Ribera del Mandero arriba llegan más caballeros, las armas llevan negras, caballos son de plata. A lo lejos Nuño está presente, todos se encomiendan a la Santa Hermandad. En la noche oscura, la bóveda colma el firmamento, rojas son las manos, rojas las figuras, zahilos los corceles, rucian las capas. ¡Vivan los gorriones! ¡Mueran los halcones! El viento inquietante, el aire recio, frío, acompaña el desamparo. Descarga los corceles con medida y gracia en la existencia misma. Hay que descansar. Mañana será un gran día. Sobre la pared de piedra, siluetas desdibujan el miedo del justo en la noche oscura. El agua murmura entre tapices de roca. Huellas presentes muestran que todo es poco, y en el poco está el universo. Sobre andrajos bermejos tenían vientres vacíos, sobre la corriente del río que ya no remontaría. Todo es nada, y de la nada nace una historia. Sin adorno que distraiga, la lucha está definida. Las cuevas aún son augurio y amparo del honesto, del hombre que abre zanjas, de la mujer que recoge la sombra y del niño que pone su mano serena, cierta, apuntando al limpio azul del cielo. El viaje continúa. Lo fugaz mutará en eterno. Muchas gracias. La música que acompañaba ahora a José Luis eran tres gaos, aires gallegos, eran tres pezas de aires galegos que igual vos soaban algunhas pezas coñecidas, non? De Curros Enríquez ou agora pues, igual a Deborah Gativeiro, Muñeira de Chantada, non sei, teríamos que mirar, pero algo de aire teñen, non? María Pérez Miñones, onde te vexo? Que é a seguinte poeta, que, bueno, vai facer un dobrete hoxe porque Mercedes Cortegoso non puido asistir, entón ela vai ler agora o seu texto, o que ela mesma fixo, María, e despois un breve interludio o de Merchi, o de Mercedes, que enviounos o seu poema, e así que gustaría que o recitásemos. María, a verdade é que ten unha obra publicada, coñecida, creo que moi activa, en redes sociais, organizando obradoiros, organizou en Galgo Azul un club de lectura que retomará agora, supoño que en outubro, bueno, na Rentre, en setembro. Tamén vai impartir un obradoiro de escrita ou un taller de escrita, un curso, e ten un libro publicado, Las flores del tilo, que ten ese título maravilloso. Creo que ten unha sensibilidade fantástica e que vos vai encantar o seu texto. E, ademais, tamén se atreveu a cantar, que creo que é algo que valoro, que creo que era un pouco a finalidade deste carácter de canto, así que comenzará, rematará o seu poema con música tamén, cantando ela. Así que María Pérez Miñones, con todos vos.
moitas grazas por vir esta mañá aquí con este tempo tan bonito que temos. Imos a ver. Isabel vende lonxe, que vende Vigo, tivo que pararse un madrugón, preparar todo así a presa correndo, que a verdade é un mérito, é un privilexio poder contar con música en directo que acompañe non só os textos, senón as melodías dos propios poetas. Melodías que gravaron no móvil ou de fora, e que Isabel armonizou e preparou especificamente para que cada un tivese ese momento musical, non? Aparte de escoller as pezas, etc. Que, por certo, agora que estaba soando con María Pérez Miñones no seu formoso poema do seu día bisavó, Bailando na erva, e ese recordo del cisne de Compostela, desa casa de baños, era a melodía gallega, Os teus ollos, de Andrés Gaos. Non, si, de Andrés Gaos tamén, verdad? Os teus ollos, que está baseado tamén nun poema de Curro Sánchez. E a primeira non dixen en calera, os primeiros temas que acompañou a Luciana. Nada, logo dicimos, non pasa nada, non te preocupes. Era por dicir os títulos das cancións, non? Os temas. Que conste que as melodías que estades escoitando en boca delas son propias, é dicir, son creadas polas propias poetas, tanto a de María, como a de Luciana, como a que escoitaremos nas tres que quedan, vale? Para este pequeno momento musical, eu quería facer un momentiño a capela, lembrar, bueno, a ver se podo, lembrar o legado das cantareiras, que é un legado que se basea na voz, pero nunha voz diferente a voz impostada, non a voz coa que cantei ao principio, esa voz que non precisa micro, porque fai de si mesmo un micro, non?
así estou falando e se escoita ben, e así, cando hai piano por detrás, pois teño que impostar a voz, teño que colocar para que se me escoite, non? Teño que facer, por exemplo, para que chegue ao final. E o canto das cantareiras é un canto que está feito non para cantarse así, con voz impostada, senón para que se escoiten romarías, o aire libre, e entón emprega sobre todo a garganta, a gorxa. Os resonadores están aquí e non se apoian na que é respiración, non se apoia tanto aquí como no canto, no bel canto, no canto da ópera. Entón é un canto moi poderoso, pero que ten un alcance limitado. Aquí se vai escoitar ben, porque isto é pequeno, isto é máis alta, pero se estiveramos ao aire libre cunha gaita, cun tambor, cun pandeiro, etc., pois necesitaría igual 4 ou 5 compañeiras máis, non? Por iso cantaban varias compañeiras e se animaban a cantar para ter ese chorro de voz que tiñan, que moitas veces ademais dana, non? A garganta. Vou facer un ailalá que precede a maneira de Seaia, pero son un cachín do ailalá. A música é algo que nos leva, que nos conmove, que nos arroupa, o dicíalles antes, estar tranquilos cando recitéis, porque a música vai ser sempre un colchón que vos vai acompañar, que vai enfatizar, que vai encher os silencios que ás veces tamén son necesarios, porque os silencios dramáticos tamén, ou poéticos neste caso, tamén son necesarios, pero a música realmente, isto é unha opinión persoal, creo que a primeira palabra que dicimos sempre é musical, porque o primeiro ritmo que escoitamos é o corazón da nosa nai, e iso me fai lembrar, por certo, do poema de Luisa, que non está hoxe, non? Luisa López Míguez, que escribira un poema prenatal, non? Sobre estar, sobre a súa nai en Matosiños e era aí dentro, non? Ese ritmo que escoitamos, ese dundum, esa voz musical que é a voz da nosa nai, é algo que nos acompaña sempre. E penso que as nosas primeiras palabras sempre foron cantos, non? Falo das primeiras palabras xa non só dos nenos, que por suposto son chirlos e cantos, cando empeza un bebé, as súas primeiras vocalizacións son melodías, son frases, pero tamén da nosa especie, da especie humana, non? Da que nos facemos chamar sapiens. Íamos facer o de o envín estar o moucho para conxugar os medos e os mouchos, pero non sei se me asei moi ben, porque é que non ensayamos. Entón, igual, seguimos, intentámoslo, ou sí. Bueno, se non sai moi ben, é que non tenemos tempo para ensayar, iso que digo, que os saibades, vale? O moucho é porque é un tema da Rosalía de Castro, que todos coñeceredes, e que creo que é bonito para conxurar todos os medos que temos. Saír ao escenario en medo, lanzar a voz da medo, dicir o que opinamos da medo, saír a tocar da medo. Temos sempre moitos medos, nos comprimimos, pero soltar a nosa voz, ver o invisible,
que apaguen as luces, e agradezo con isto moitísimo tamén a Laura e o Circo de Artesáns que nos deixou este escenario preparado tan fantástico, con esa penumbra aí, con esta iluminación para a pianista e para as poetas e os poetas, soltarnos a voz e dicir o que pensamos e tamén conxurar os nosos medos. Iso que queremos facer no San Xoán, non? Iso de botar as meigas fora, de botar os medos fora. Entón, bueno, pois vou ver se me lembro un pouco de alguna vez hai moito tempo que cantamos Eu en min estaba mucho ali en riba dun prenedo con música de Francisco Piñeiro, é o compositor, verdade? A ver que tal sai. Se non fago la gana. Eu en min estaba mucho arriba dun prenedo, non che teño medo, mocho, non che teño medo. Noite negra, como os peces que teño, noite fina de sorpresas, aves que estenden os medos, ora en que cantan os galos, ora en que xemigan os ventos, en que as meigas bailan, en que as meigas bailan, bailan. Isto foi unha plena improvisación. Esa lembra para mí como dicindo, pero que estás facendo? O único que me honra, perdón, non gravedes isto realmente, Francisco Piñeiro supoño que non estaría moi contento, pero Rosalía de Castro igual sí, porque dixemos o texto ben. Ora ben, a música non era exactamente así, cambiamos alguna cousiña, pero isto é estar en vivo, e iso é algo que a inteligencia artificial nunca poderá facer, porque faría o perfecto. Así que bueno, seguimos entón con Merchi, que non está, Mercedes Cortegoso, que vai ler o seu texto, María Pérez Miñones, de novo, é un texto sobre o mar, sobre a nenez. Mercedes, Merchi, gustalle moita poesía, gustalle moitas palabras, estivo tamén xa noutro obradoiro comigo, e sempre está ese retrouso, ese estribillo, ese soar, ou zoar, ou resoar do mar, na súa poesía e tamén da infancia. Creo que Isabel escolleu un tema maravilloso para acompañar a Clote de sí. María, cando queiras, sendo Merchi, un impersonator de Mercedes Cortegoso. Gracias. loitando pola vida, un
barco viuvos lonxe, e a recollervos foi de seguida. A Porto trouxovos a todos, e o contarnos o acontecido apertas e vaguas a eito, ca lúa iluminando o ceo. Nunca falla. Isabel quedou maravilloso. Merchi, que non estás, mandamos un bico. Moitas grazas por deixarnos ese texto, grazas a María por trasladárnoslo. Un texto que fala de algo moi galego, desa costa na que tantos barcos afundiron, desas familias, esas nenos e nenas, non? Que estarían agardando coa alma en vilo, non? Co suspiro, co salouco, non? Entre o salario e o salouco, a ver se volvía ese normalmente home, non? Mariñeiro, pai, esposo, irmán, o fillo que estaba no mar. Hai moita xente así que está pasando mal neste momento, que está perdendo xente neste momento, e se está televisando. É algo completamente diferente ao que víramos nunca, non? Dicía unha antropóloga argentina estes días, Rita Segato, que é completamente diferente ao que se viviu, por exemplo, no Holocausto, na Shoah, porque, as propias persoas que liberaron a xentes que estaban nos campos de concentración, aos supervivientes, se sorprenderon do que atoparon ali. Pero hoxe estamos dentro dos escombros constantemente, comemos con eles e vémolos todos os días. E para min é o gran tema do noso tempo. É dicir, aquí podemos estar, sí, facemos cacharelas, collemos cachos de San Xoán, saltamos as fogueiras, botamos os males, pero sabemos que non moi lonxe hai xente en todos os conflitos. Non estou falando xa agora só de Palestina, ainda que sí, o tema seguinte é Palestina, pero en todos os conflitos abertos que está habendo neste momento no mundo, no Sudán, houve un terrible en Etiopía durante un tempo do que case non se falou, todos os lugares que son feridas abertas, Ucraína. Entón, agora o seguinte poeta, José Antonio do Mato, fago esta pequena presentación porque o seu tema para min era o máis complicado de encaixar. Ele escolleu desde o principio alzar a voz, entón quixo facer un poema sobre Gaza, que é un tema, como todas as guerras, como todos os conflitos, como todas as cosas que nos arden e nos reconcomen, un tema difícil. E como encaixamos, e que música lle poñemos, deixámoslo en silencio, pensáramos unha melodía para comezar, pero ao final parecía que non ia ben. Finalmente Isabel nos botou unha man, creo que escolleu un tema moi acaído. Entón, vamos a escoitar ese poema que traballou durante varias semanas José Antonio do Mato, que vive en Arteixo, estivo xa en varios obradoiros tamén, estivo no de Antón Cortizas, co que publicou agora na antoloxía, Cantar, Cantar, Cantei, e ten tamén un libro, Mar de Versos, publicado, e tamén creo que se enfrontou algunhas veces a escenarios, precisamente o que quere seguir facendo. Escolleu un tema inevitable, non se pode non tratar.
Así que nos próximos minutos imos estar nun momento dese lado desa denuncia con ese poema de José Antonio Donato e imos estar un momento en Caza. Bueno, buenos días, gracias a todos por estar aquí. Y pues, os berros mudos das olladas cegas. Tan difícil e tan doado, está tan lonxe e tan preto, e tan noxento e tan amargo, é tan falso e tan certo. É tan falso e tan certo que os silencios se aberraban polos puntos, polas comas, polas letras mutiladas. Que faltaban as escritas, que sobraban na conciencia, todas elas, todas cegas, mudas pola mesma senda. Como no ano 39, Israel, como Xermania, tapan bocas, cegan ollos, como a milicia hitleriana. En Varsovia, como en Gaza, as estrategias son por igual, que andaban á procura desa solución final. Esa solución final que deixaba no camiño cheiro, fume e cinzas, a asignatura do exterminio. En Israel, como en Xermania, a limpeza non ten reparos por gobernantes descendentes dos que foran aseados. A limpeza é gratuita e ninguén lle pon cancela, nin países con gobernos, nin en Roma, nin na Meca. E venden Palestina. Quen a quere mercar? Os hebreos hitlerianos xa limparon o lugar. Enterrados xa os bultos, xa non verdes, xa non choves. Todo a quedar tapado no mercado de valores. E a xente desplazada e meniños mutilados, a súa terra agasallada nas firmas de despacho. Por os hebreos hitlerianos son mancados, fusilados, menos homes e mulleres dos seus lares despoxados. O goberno de Israel non é xudeu, é hitleriano, e Benjamín é como Adolfo, carniceiros venerados. Por sorte non son venerados por todos. Hai moita xente do seu povo que tampouco os venera. E chegamos ao final. Así, entre unha cousa e outra, pois chegamos ao final. Para o final, deixamos unha xénese, un nacer de novo. Unha xénese e un apocalipse, porque ao final é un canto, pero non moi apocalíptico.
é menos apocalíptico do que parece, pero si unha xénese e un apocalipse, segundo o título que Carmen Villar Alonso escolleu para o seu texto. Ela é xornalista e escritora e tamén fotógrafa. Naceu en Zurich, no berce da emigración, e medrou a raiana da raya seca, como dixo ela, no colo dos avós e dos libros. Ela estudou xornalismo, xestión cultural, fotografía artística e comisariado de exposicións. Segue estudando idiomas e todo canto pode, porque eu que xa seguía en redes sociais e sempre tiña a palabra, ten unha palabra moi cuida, moi certeira, pois vexo que é unha alma inquieta, non? Todas elas, creo que todas as persoas que estiveron aquí son normalmente curiosas e inquietas, e teñen esa inquedanza de buscar na palabra, de sachar na palabra no seu propio carácter e darlle tamén canto e encanto. Bueno, entre as moitísimas cousas que fai Carmen, que me mandou aquí, pois creo que podo destacar que é membro do colectivo literario feminista Comadres das Letras, que é un colectivo que impulsa a escolla de Comadre, ou como palabra do ano en 2022, que foron finalistas nos premios Follas Novas en 2024 con Contármonos, editado por Alvarellos en 2023. Acaban de publicar Cereixas Roubadas, que é unha homenaxe a Luisa Villalta. Os poemas de Carmen aparecen en revistas como Dorna, Quiasmo ou Palabra Común, ademais en varios libros colectivos, tamén na antoloxía Pro, que foi unha antoloxía que se convocou dende Cataluña en 2024 para a eliminación das violencias contra as mulleres. Algúns dos seus poemas xa foron musicados, ela non é novata nisto de musicar poesía, foron musicados por Pedro Lamas, Canto nun extraño oceo, co piano de Fernando Guide, nada menos, del Real, e a soprano Andrea Mosteiro. Tamén fai relatos, figura en obras como Liñas compartidas, conta con varias pezas de teatro publicadas en revistas como Anuario de Barbantia. Foi escollida ademais para 2 bolsas do proxecto 12 Miradas con Olga Novo e Joan Fontcuberta para a segunda residencia literaria da Illa de San Simón, e desenvolveu toda a súa carreira xornalística no Faro de Vigo, onde tamén asina unha columna de opinión que é Que din as rumorosas. Escribe varias críticas, fai entrevistas, etc. Así que segue o seu currículum, que ten un currículum longo, Carmen, así que imos comezar con esa xénese e apocalipse de Carmen. Bueno, moitísimas grazas por virdes a acompañarnos aquí nesta festa de fin de curso. É un placer contar con todos vos. Empezou por o principio foi o mundo, a xénese. Nada máis nacer, creei o mundo. Asegureime de empezar polo sorriso do avó, e aquela boina gastada, cosida polas propias fadas que protexía do sol. Despois, a miña avoa, e mandilón, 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 que tiñan de escoller, pero mandilón. E un pano negro pra cabeza, e na man a aspereza suave das que lavan, das que fregan e alumiñan, das que sachan. Mans que tecían aquelas trenzas infindas pois que non precisaba que ninguén me rescatase. Eu era unha princesa autónoma, ou máis ben, detective. Con elas era quen de correr, de choutar, e mesmo de voar improvisando unha hélice, e de aterrar sa e salva sobre a erva, só cos xeonllos magoados. Estaba escrito,
Estaba escrito que tiña que medrar entre dous ríos, Tigris, Mangueses, Éufrates, Górgua, Mesopotamia ausente de danzas, e debuxei cun só suspiro toda a auga na que quitar botellas de mensaxe a terra extraña. Cantos barcos de papel non afundiron mentres pensaba como de grande sería o mar. Acaso como a miña montaña? Tiña de ser, dicían as tres meigas que viñeron ao meu bautizo, tres señoras da aldea do lado, cada unha co seu pano, tamén negro, negro como o pasado. Tiña de ser que fose nena de ler e ao meu redor medraron os libres e subirme a eles como a un outeiro para enxergar dende ali o universo. Tiña de ser que fose nena de saber e ao meu redor medrasen as preguntas e aínda coas mans tatuadas cuerva das bomboliñas, farta de contar estrelas e de pintar arcos da vella no horizonte, lembrei os badalumes e as pintas cegas. Non podían faltar. Tiña que facelos canto antes de desapareceren para sempre, antes de seren tan exóticos que haxa que ir a Bali por eles. Non podían faltar os carballos para abrazarme, nin os cruces de camiños nos que cederlle o paso a Santa Compaña e os lobos que se chegaban ao modiño a cheirarnos. O sétimo día non descansei, porque era domingo, domingo de Ramos, estreábamos soños e zapatos. Eu ia, como a Dorothy, con sandalias vermellas, camiñando a saltos, ou como os merlos nas hortas dedos de ter ariñado. Tampouco descansei o día seguinte. Na infancia non descansamos nunca. Deixamos todo o cansazo para despois. Para cando somos xente que non pode vestir calcetins de distinta cor, nin pintar mariolas no cemento, antes de dar o seguinte paso a pata coxa.
comezar este obradoiro, por chamarme para conducilo, deixarme poñerlle o carácter e o canto que eu quixer. Moitas grazas ás persoas que asistiron, que traballaron nos textos e que se atreveron hoxe aquí no Circo de Artesáns a poñelo en funcionamento coa música. Grazas ao Circo de Artesáns por este espazo extraordinario, polo piano e pola boa acollida. Tamén a Biblioteca da Deputación, a Biblioteca Provincial, que foi a sede na que tivemos o obradoiro, tamén a propia Deputación da Coruña, non? Quería rematar, por suposto, a Isabel Gómez Alonso, que xa mencionamos ao longo, pero que fixe un traballo encomiable de acompañamento, e grazas a todas elas que quería mencionar, a Luciana, que coas máscaras que foi deixando atrás, Luciana Rodríguez e a súa familia, esas mulleres ou homes que levamos dentro, ou que sexa que sexamos, a José Luis Becilla, que soubo poñer aí o punto introspectivo e épico. Os gorriones tras halcones, a Revolta Irmandiña, aí tes un filón para facer épica galega. Pode ser moi longo, pero que nos falta, non? Nos falta épica galega. Aí Eduardo Pondal fixo os eoas, pero nos falta algo da Revolta dos Irmandiños, non? María Pérez Miñones, que nos levou al cisne con ese poema fantástico, con esa copla que comezou a facer nunha das aulas estivo como convidada a Uxía Pedreira, que chegou tamén dende a Mariña License. Con ela estiveron traballando unha mañá en cantigas e en coplas populares estrictamente galegas. Entón esa copla de María naceu aí, no taller, esa aula que deu Uxía Pedreira, a que tamén saúdo dende aquí. María Pérez Miñones, que tamén leu a Merchi non está, que nos levou por ese naufraxio case que non foi, por sorte, pero ese estar en vilo xogando na area esperando por alguén que está no mar, non? E que agradecemos que María Lese trouxese. José Antonio do Mato levounos a Gaza. E por último, unha noción de Eric Satie, precisamente o das indicacións de carácter que vos dixen ao principio. Vou ler algunha máis, abro o libro de Eric Satie e teño un billete que agardo os billetes nos libros, este é un dólar, que apareceu por aí, a noción número 1 de Eric Satie, que non sei se lle parecería que estivo tocado moi cristianamente ou moi... Como era? Era 3, perdón, a 3. Tiña unha indicación de carácter, sabes? Supoño que sí. Esta non. Bueno, imos lembrar máis das indicacións de carácter de Satie. Non sei se sería moi turco, eu creo que non, pero bueno, estamos na Coruña, chamámonos turcos. Igual, pois, moi turco era unha indicación de carácter, pois, boa, non? Cascarilleiro, moi cascarilleiro, esa non a ten. Pero ten sen nada de poesía. Eu creo que esa non lle vai. Eu creo que houve moita poesía hoxe pola mañá, nesta matiné, sen pestanexar demasiado. Eu creo que en algún momento quedamos en pestanexar, non? Con vos. Súbase sobre os seus dedos, supersticiosamente, un pouco cocido. Non estamos no tempo, pero prepararemos esas ervas para que vayan macerando, que non cocendo, ese cacho, visibles por un instante. Un aplauso, dicía Carmen Villar, por levarnos desa xénese a esa apocalipse maravillosa cantada. E así, con Estalote, Malva, Erva de San Xoán, Erva Luisa, Xesta, Fento, Fiuncho, pois temos este cacho de San Xoán para poñer a remollo este setestrelo de estrelas que se verán no ceo. Fomos visibles por un instante, fomos cantables por un instante, e a miña maior gratitude por vos, por estardes aí, e a vos por virdes, compartirdes, escribirdes, cantardes e serdes.